Es un órgano político gobernado por el Ayuntamiento de Vigo, por el anciano Abel Caballero y su chacha para todo, que es Carmela Silva, ¿no? Por estas palabras, o xulgado de instrucción número 3 de Pontevedra condena a Gonzalo Durán por un delito leve de falta de respeto e de inxuria contra Carmela Silva. O vídeo data de outubro de 2018, nunha rolda de prensa na que o rexedor vilanovés quería denunciar as actuacións que estaba levando a cabo a Deputación de Pontevedra. As verbas non gustaron á presidenta da Deputación nin a todo o Partido Socialista. Carmela Silva denunciou o rexedor vilanovés e o xulgado de instrucción número 3 de Pontevedra fallou o seu favor. O auto condena a Gonzalo Durán como autor dun delito leve de falta de respeto ou menosprezo cara ao principio de autoridade representado na presidenta da Deputación de Pontevedra, excedendo o exercicio fundamental de liberdade de expresión. A sentenza impón ao alcalde vilanovés unha multa de 360 euros, a pagar durante un mes cunha cota diaria de 12 euros. A resolución tamén advirta a Durán de que se non paga, exponse a un día de privación de liberdade por cada 2 cotas diarias non satisfeitas. A sentenza non é firme e Gonzalo Durán aínda pode interpor un recurso de apelación no xulgado.